Ben, evidentemente, para cada cantidade que nos queremos observar, necesitamos un instrumento distinto. É dicir, eu para vervos a vos, cos meus ollos, por ahora vai-me ben. Si quero ver as estrelas visibles, pois tamén os meus ollos vanme ben. Si quero estudiar como son os cráteres da Lúa, pois necesito un telescopio. Vale. Si quero estudiar como son as miñas células, necesito un microscopio. Entón, para estudiar virus, células, pois hai microscopios, eso todos sabemos máis ou menos o que é. Para estudiar átomos, temos microscopios electrónicos, que xa é unha cousa un pouco máis sofisticada, non funciona con luz, funciona con electróns. Para estudiar cousas máis pequenas, como protóns ou núcleos, pois temos os aceleradores de partículas. Vale. E indo na dirección contraria, pois se queremos estudiar as cousas máis grandes, temos telescopios ou radiotelescopios. Como digo, se me queredes parar por un momento, esta creo que a transparencia máis técnica que teño, vale? Con unha fórmula de moitos números. Entón, por que ir a altas enerxías? Si vos estades seguindo un pouco polos periódicos e tal, o LHC, estáse sempre facendo moita insístese moito no feito de chegar a unha enerxía moi grande, o récord de enerxía. Bueno, iso ten unha parte sociolóxica que a todos os humanos, non sei por que nos gustan os récords, por lo menos a parte occidental da especie humana, e ter un récord pois está ben. Pero hai outra razón, e é que hai dúas razóns, basicamente. Vos sabedes a equivalencia entre masa e enerxía, que é a explicación de Einstein, masa igual a enerxía igual a masa pola velocidade da luz ao cuadrado. Todo o mundo sabe porque está nas camisetas. Entón, cando hai algo escrito nunha camiseta, é algo xa que todos podemos saber. Entón, se eu quero producir unha partícula que non existe, que ten unha masa moi grande, o que eu necesito é moita enerxía. De acordo? Entón, pola relación de Einstein, se eu quero producir a partícula de Higgs, da que non vou falar, pero que é digamos, o objetivo fundamental do programa de física do LHC, esta partícula de Higgs ten unha masa de 100 gigaelectronvoltios, que dito así non significa moito, pero é como 100 veces a masa do protón. Entón, se eu quero facer unha colisión de dous protóns para producir unha partícula que ten 100 veces a masa das partículas iniciais, necesito unha enerxía moi grande. De acordo? E a outra é a relación de Broglie. De Broglie era un físico francés moi importante que, de feito, era un noble, e foi o que empezou o CERN. Foi un dos precursores do CERN para evitar a fuga de cerebros europeos a Estados Unidos despois da Segunda Guerra Mundial. Isto é unha cousa bastante curiosa, porque cando se fala de fuga de cerebros parece que é unha cousa que inventamos agora. Fuga de cerebros había, os pitagóricos eran fuga de cerebros de gregos que estaban fugados en Italia porque non se levaban ben cos filósofos locais, digamos. Bueno, pois entón, esta relación de Broglie que nos di que calquera partícula leva asociada a unha onda ou calquera onda leva asociada a unha partícula. E a relación entre a longitude de onda e o momento da partícula asociada é dada por esta cantidade. É dicir, todos nós temos asociado unha onda. O que pasa é que esta parte de aquí, esa H de aí arriba, é tan pequena que a nosa función de onda, digamos, é pequenísima. Está moi confinada no que vemos, non? Sin embargo, cando estamos falando de partículas fundamentais, a función de onda desas partículas pode ser grande en comparación co seu tamaño. Entón, esta relación que nos di que para estudiar cousas máis pequenas necesitamos ir a enerxías máis grandes. Vale. Ben, só por curiosidade, se queredes un electronvoltio que o que escoitades agora todo o tempo o que vedes todo o tempo nos periódicos, vale, de ter electronvoltio, estas cousas. Un electronvoltio é a enerxía que adquire un electrón cando se lle somete a unha diferencia potencial dun voltio. Vale, entón isto é un concepto que eu creo que todos podedes entender. Tedes unha enerxía potencial, un electrón, unha diferencia potencial, un electrón, e a enerxía potencial que ten ese electrón é un electronvoltio. Se o queredes traducir en xullos, son
10 elevado a menos 19, é dicir, é unha enerxía moi importante. E tera, supoño que sabedes o que é, porque iso xa é o que está nos discos duros dos ordenadores. Os terabytes. Ben, entón, non vou facer moitas cousas de historia porque tampouco sei, pero o noso interese é saber de que están feitas as cousas, cales son as componentes fundamentais da natureza. E como sabedes, as componentes fundamentais da natureza pois son átomos. Agora mesmo sabemos por experimentos que, bueno, non átomos, pero cosas incluso máis pequenas. A natureza non é un continuo, esta mesa non é un continuo, está formada por cousas máis pequenas, que son moléculas, que están formados por cousas máis pequenas, que son átomos, que están formados por cousas máis pequenas, que son protóns, electróns, etc. Vale? Entón, os atomistas de Grecia xa propoñían unha cousa así, que decían que un átomo é un pedazo de materia que non se pode, bueno, un pedazo de materia non se pode cortar indefinidamente, senón que existen obxectos fundamentais que son indivisibles. En esta definición aparecen dúas cousas moi interesantes. Unha é o concepto de átomo e outra é o concepto de vacío. Porque se estes átomos se están movendo no vacío, ten que haber un vacío e ten que haber un átomo, ten que haber os átomos. E iso é basicamente o mesmo concepto que estamos utilizando agora mesmo en física de partículas, ou é a nosa concepción da parte fundamental da natureza. Ben, os atomistas non se levaban tampouco moi ben con Aristóteles. Nestas charlas sempre me encontro moito con Aristóteles, e realmente non teño ni idea do que decía Aristóteles, pero de feito, a teoría atomística prácticamente se esqueceu hasta que houbo instrumentos que foron capaces de demostrar a existencia destas cousas. Eso tardouse 2500 anos. É dicir, inda que a teoría estaba máis ou menos ben, tardouse moitísimo. Ben, vamos xa con cousas un pouco máis modernas. Os átomos, de feito, non se descubren cortando cachiños de materia. Eu non podo cortar esta mesa indefinidamente, entre outras cousas, porque o coitelo que vou cortar tamén está formado de átomos. De acordo? Entón non podo seguir cortando indefinidamente. O que se fai é outra cousa distinta. O que se buscan son simetrías, orde e estruturas. Teño 3 experimentos aquí na pizarra, na pantalla. Este experimento número 1. Vedes ben detalle. Aquí hai dous C3PO da Guerra das Galaxias, ou de Star Wars, non se diga agora. Os vellos son a Guerra das Galaxias. Aí hai dous robots. Entón, se eu non sei nada de Star Wars, eu para aí e digo, hai dous robots que se parecen bastante. Sin embargo, eu podo facer algo, podo observar que pasa con estes robots. Podo decir, móvete, podo facer que se movan. Entón, o que estou vendo aquí é que non hai dous. Vale? O que está facendo este é exactamente o mesmo que está facendo este, pero ao contrario. É dicir, non había dous robots, senón que hai un que se está reflexando nun espelho. Vale? Entón, isto sería unha simetría. O que está pasando aquí é o mismo que está pasando aquí, pero invertido. E iso estamos dicindo que a estrutura interna desta cousiña que hai aquí. Estamos dicindo que o que eu tiña non son dous robots, é un robot que se mira ao espello. Vale? É unha estrutura interna. Entón, cando teño unha simetría, que quere decir que teño unha orde, moitas veces, ou casi sempre, o que isto me está dicindo que hai unha subestrutura interna que me explica esta simetría.